Por vez primeira, Manuel Baltar exercía como relator no foro La Región para abordar o liderado de Ourense e que mellor escenario para anunciar o inicio do expediente para a concesión do título de fillo predilecto da provincia a José Luis Outeiriño. Si falamos de referencias, si falamos de creatividade, si falamos de visión, si falamos de traballo, si falamos de migración, e ele tamén puso a disposición o maior vehículo de comunicación que existiu diante do mundo da migración a nivel mundial, que foi a región internacional, temos que telo moi presente. Para Manuel Baltar, o liderado ten unha serie de claves que pasan por ver sempre as oportunidades, non mentar o adversario e non absterse nunca, ademais dun imprescindible traballo en equipo. Que o liderado non é nunca personal, o liderado é colectivo. Todo o que vou a decir hoxe aquí forma parte da forza, da determinación, do compromiso de moita xente, para empezar da miña formación política, pero tamén daqueles que dende a Diputación, institucionalmente, todos os deputados e deputadas que me teñen acompañado ao longo destes tres mandatos, o 6 de febreiro, farei 11 anos como presidente da Diputación, é que, sen dúbida, esa é a forza neste caso de Ourense. Nesta ocasión era o presidente da Xunta de Galicia o que exercía de presentador. Ten as cousas medidas que un político que non improvisa, eu creo que é a percepción que temos todos del, que non se move o ditado de modas, e que, en resumen, ten un proxecto. Ao final, eu creo que Manuel ofrece propostas. Pois se pode estar de acordo ou non, pero ten cousas que ofrecer. Analiza, é moi analítico, xestiona, coopera e, sobre todo, cumpre. Non sei a percepción que eu teño del. Por tanto, é un político de acción.